O PSOE de Ribeira propón a creación dunha rotonda no Porto de Aguiño debido ás peticións dos veciños polas dificultades e dúbidas de tránsito nesta zona que conduce a Lonsa e ao Peirao de Aguiño. Os socialistas presentarán esta proposta no vindeiro pleno. A creación dunha rotonda na estrada que conduce a Lonxa e ao Peirao de Aguiño dende a estrada provincial CP 7305 é a proposta do PSOE ribeirense para rematar coas dificultades de tránsito e dúbidas á hora de circular, xa que neste punto conflúe o tráfico de diferentes zonas, tanto da estrada mencionada como a outra que vai ata o recinto portuario de Aguiño, onde está situada a Lonxa. Os socialistas sinalaron igualmente que esta proposta chega despois das peticións reiteradas dos veciños e veciñas do lugar. Segundo indican, o problema está en que as vías de servizo actuais son viais de doble sentido de circulación, con sinalización horizontal de separación de carrís que canalizan o tránsito mediante pequenas isletas. Na confluencia coa estrada CP 7305 e a entrada ao recinto portuario, xenérase un espacio con múltiples movimentos de tráfico, pero con pouca regulación, e mal sinalizados, según indican, dando equívocos e provocando incidentes varios. Igualmente, anunciaron que no vindeiro pleno que se desenvolverá neste mes de xullo presentarán a proposta para a creación desta rotonda e poder chegar así a un acordo coas demais forzas políticas.